Venga, palmada. Doreo, vale. Recoñecidos creadores rianxeiros como Raquel Ramos, Duarte Galván, Román Castaño, Fran Rodríguez, Esther Carrodeguas, Sabela Galván ou Raúl Gil xa realizaron a súa chega ao proxecto Mira Rianxo, que ven de poñer en marcha o Concello. Xunto a eles destaca tamén a colaboración de outros persoeiros vinculados á vila, como SES ou Antón Ribeiro, que aportan tamén o seu grao de area como embaixadores do potencial turístico, cultural e patrimonial de Rianxo. Nesta mesa hai xente que podedes comprobar, formou parte ou ben como creadora ou ben tamén directamente entrevistados pois nun pequeno ciclo de 5 ou 6 curtas que lanzan esa idea dun rianxo cultural, dun rianxo rico, non só xente que vive e exerce aquí en Rianxo, senón pois tamén de xente próxima ou moi importantes no eido tamén da cultura, da música ou ben da creación literaria, vecinos tamén dos nosos concellos que tamén achegaron o seu grau de area para transmitir esa idea dun rianxo cercano, dun rianxo próximo e sobre todo eso, dun rianxo creador e tremendamente acolledor para a iniciativa cultural. Ademais da promoción da vila, este proxecto busca dinamizar a creación audiovisual que conta con destacados profesionais. Rianxo era coñecida polas letras, incluso pola música, polas artes plásticas, pero o visual parecía como que se le quedado rezagado, ¿no? Así como outras vilas colindantes, ¿no? Pues, habían gañado certo peso como cando certames de curtas. Rianxo había se quedado como máis á marxa, ¿no? Entón parecía interesante aunar, ¿no? Ese talento polo que xa era coñecido Rianxo coa ferramenta audiovisual. Mira Rianxo inicia agora a súa andaina pola rede. A través do enderezo mirarrianxo.gal poden non só visionarse as creacións deste proxecto, senón tamén aportar novos contidos que conformen unha mirada colectiva de Rianxo.